Falando de fashion e de mulleres fashion, como a nosa Sonia López, a nosa modelo agrofashion, porque hai algo máis fashion que ir un dos ferreiros. No, eu penso que non. Ah, que non. E iso tócame además moi de preto, Tócache moi de preto. Claro que sí. A verdade foi unha experiencia moi bonita. Estive na segunda feira de artesanía do ferro que se celebrou no concello de Río Torto, en Lugo, porque pretenden recuperar de algún xeito unha tradición que leva moitísimos anos instaurada nesa zona. Pude levar a Nobregón que aprendese algo tamén, a todas estas abuelas. Bueno, aquí en vez de bueyes é bois, non? Teresa Bois. Teresa Bois. Tareixa Bois. Tareixa Bois. Oye, bonito, moito, vamos, moito máis sonoro. A onde vai estar? Ya está bautizada. Tareixa Bois a partir de... Además non nos pode demandar por eso, porque é a traducción ao galego, preciosa ademais. O que pasa que neste caso sería a propia feira que lles daría glamour a elas, que me parece que andan un pouquiño escasas e seguramente unha feira como a de Río Torto gañarían moito. Vexan para aí artistas, pero vamos, como quedan poucos. Estamos no concello de Río Torto, na provincia de Lugo. Por qué? Porque hoxe aquí hai unha feira de artesanía. Pero esta, amigos, non é unha feira de artesanía calquera, verdade, Roy? Non, que va. Esta é a feira de artesanía do ferro. Lle que isto é arte puro. Sigue habendo moitos ferreiros en Río Torto. Sí, hoxe actualmente pois hai uns 20 ferreiros que se siguen dedicando a este oficio. Fai 100 anos, quizáis 100 familias vivían desta profesión. Hai que ter en conta que é unha profesión donde abondan moito a personas que están a punto de xubilarse, que está un pouco desprestixiada como as labores do campo, non? Os ferreiros necesitan recuperar a autoestima e a dignidade da súa profesión, porque é unha profesión da que se pode vivir moi dignamente hoxe en día. O avó e o neto. Hola, Óscar. Hola. Ti cantos anos tes? 24. Vas te dedicar? Tú pensas que te dedicas? Sí, te lo clarísimo. Claro. O neto ten unhas ganas tolas. Ah, sí, é moi curiosinho, ten moito xeito, ten. Pouciño non creo, Eu quero mirar hoxe a ver se dou collido o golpe, Eduardo. Ole! Dame un beso! Dame un beso, guapa! Que fixeches? Ui, que hiciste? Que acabas de hacer? Curabito. ¡Un carabito! Tú non eres de aquí, ¿no? No, No. soy de Japón. ¿Qué haces aquí? ¿Por qué viniste? Para conocer un pueblo de ferreiros y zona de ferreiros. Arigato. Eres ferreiro? Sí. Oe, que é o que faz ti co ferro? Hago forxa artística, que ven sendo facer reixas ou portalóns ou pezas escultóricas de ferro forxado, e todas pezas únicas, feitas á man, nada de mecanizacións ni nada, e despois coitelos de colección. Coitelos de colección. Pezas únicas todas, vale. E bueno. Así que se podría decir que ti és un ferreiro dos de toda a vida, pero en pleno século XXI. Eu quero ser ferreira tamén. Bueno, pois a ver se aprendemos. Un poquinho. Vamos a hacer un clavo. ¡Ah, un clavito! Isto é un mango de fouciño que se fai con madeira de chopo. Mírame aí o artista. Se queres facer unha peza de enfeite tens que parar, que hai que guardarlle o seu tempo, senón pouco sirve facelas rápido. O importante é facelas ben e con calidad. Segunda feira de artesanía do ferro en Río Torto. Non podemos deixar que se perda esta tradición. Eu xa puxen o meu graniño de area. Ia! Non sei se meu pai a estas horas da tarde
estará votando a partida ou estará vendo a televisión, pero seguro que se está vendo a televisión se emocionaría como a min, porque me recordou moito pois a meu pai, os meus tíos, os meus primos que siguen traballando de ferreiros en Vilaboa, e a verdade que me emocionou moito esta reportaxe, e o sonido do martelo É algo sí, no, vamos, levoume ata a infancia. Claro, é algo que queda aí, que se che mete, e eso, escuítalo e emocionaste, porque tive a oportunidade de estar tamén con un historiador, con Miguel Abraira, que nos contaba unha historia moi bonita, e era que as pezas máis tradicionais de Río Torto foron de sempre os fouciños. E era o que máis se facía tamén, aparte dos arados e tal, pero os fouciños, quedei alucinado como malabarista de... Impresionante, Roy. Cos fouciños, sí, que arte. Alucinante, que arte, vamos. A Sonia aí metendo yo micro, e Sonia, el cachorro. No, pero a mí dame moita seguridade. Pois os fouciños de Río Torto marchaban para Castela cos galegos que iban a sega, e decían que os ferreiros de Río Torto facían as castelas sen ter que ir a elas, non? E despois, curiosamente, tamén se levaba moito material que se facía, bueno, concretamente o meu pai, os meus tíos e tal, facían moitas pezas para Ponferrada, para León e tal, que asían levar. Eu fui máis dunha vez co coche, co coche cheo de un 4 latas estupendo, co coche cheo de arados, de rexas, de fouces, de non sei que tal, por se algún aínda non sabía que aquí non se chega verdad, Dorotea? Este de onde saiu? Pois dunha forxa de Vilaboa. Algún pouco, como meu pai sempre me decía, vaite tomar unha fanta e sal de aí, porque vamos, nin idea, pero algo ainda fixo. Eu recordo un veciño que tamén falleceu e tal, e darlle a rodiña, eu daba a roda para que cantaba, e ali, sabes que facía? Afiaba os punteiros da xente da parroquia, levaba ali os albañes e os canteiros para afiar os punteiros, e tanto o recordo